Sinto unha gran fascinación pola figura de Xela Arias. Pareceme unha maravilla que este ano se lle dediquen as letras galegas e que por fin pode chegar a ese gran público, porque é unha figura imprescindible da poesía de vanguarda, unha muller independente, unha muller coa que me sinto moi identificada en todo canto describe, e se tivese que describila nunha soa palabra diría que é evidente, porque quen de verter luz, de poñerlle letra, son e forma as realidades, as sensacións e emocións que nunca víramos descritas deste xeito. Pareceme unha muller imprescindible e estou moi feliz de tela coñecida a través da súa poesía.